Non é o habitual, aínda que de vez en cando os bombeiros teñen que realizar tamén este tipo de colaboracións. Neste caso, a solicitude partiu do centro de saúde da localidade, aonde acudiu un mozo que lle quedara unha porca enganchada nun dedo. Nos recibimos onte unha chamada ao 112 no que nos solicitaba unha salida para unha intervención no centro de saúde de Boiro, xa que había unha persoa que tiña unha tuerca enganchada no dedo meñique. Desplazouse ata unha dotación do Parque de Bombeiros de Boiro hasta ali, e ao chegar ali os médicos nos levaron hasta o paciente que tiña ese problema. E chegamos ali e o paciente tiña unha tuerca insertada no dedo meñique da man. Para a retirada da peza e liberar o dedo, os bombeiros tiveron que cortar primeiro a peza cunha ferramenta rotatoria tipo Dremel e posteriormente fixeron uso dun desaparafusador e un alicates para acabar de retirar a peza sen causarlle dano á vítima. Temos que cortar cunha máquina de precisión que temos no servicio e depois con ferramentas, con alicates e con destornillador, pois retirar a tuerca do dedo e nada máis. Xa te digo, aínda que parezca unha cousa rara, pois non é tan rara. Temos nos últimos anos varias intervencións dese estilo. O mozo puido salvar o dedo e todo se quedou finalmente nun susto, neste caso con final feliz.